En fin, hai cousas dos cantantes que é mellor non comentar. Sí que quero comentar esta fermosa vista que teño detrás, co Porto de Aldán, coas praíñas de Aldán, esta parroquia na que estou. Ío, que é preciosa. Non só esta parroquia, rapaces? No, pero moi bonita. Vos andades dando unha volta por toda esta terra. Visitando a terra do Morrazo, que che ben bonita. Onde estuvestes logo? En Cangas, polo Faro, e dando unha volta así un pouco por aí. De turistas, non? Home, por suposto, aproveitar o día, fai un bo día. De turistas, din. Claro. Que son a estas horas, eu sin reloxo nin nada? Que tiñades que estar chollando, están chollando, son os nosos compañeiros, eso que se di bolseiros, becarios, meritorios, pero que sin eles a Marta Vela non sería posible. Sin eles, Manu e Clarita, e sin Wilson, Paula e Ali. Guapos. Moita xente que nos deu Moita enerxía, moitas gañas e moita música. Moita, espero que saibades o que ven agora. Por suposto. A ver, Raúl. Raúl con... Co tema Sigo Vivo.